Nestes días ando recopilando datos, noticias, documentación que teño por aquí de distintos sectores, porque como ben sabedes estuve a colaborar con Nos Televisión e durante estes 2 meses estarei colaborando con eles, participando activamente pois, da realización de moitas sorpresas que vos temos preparadas, na que vos vades ser os protagonistas. Polo tanto, animarvos a seguir Nos Televisión, tanto no Facebook como no Twitter, @NosTelevisión, como na súa páxina web, nostelevisión.gal, e tamén, por favor, os que teñades TDT, sintonizade Nos Televisión na TDT. En medio de toda esta búsqueda de noticias, de recordatorios que eu me teño que facer, atopei isto, que é o documento en defensa do sector do mar. E este documento, que estaría moi ben que todas as organizacións políticas, aparte de asumir e aceptar estas reivindicacións, o levaran no seu programa e o defenderan e cumpliran o que din antes das eleccións, pois é un documento que xa se lera na 27 de febreiro durante a manifestación, se fixo pois algo máis completo, non de todo o sector do mar, teño que rectificar. E por que non de todo o sector do mar? Pois porque falta o arrastre, e o arrastre nesta manifestación non estaba. Por que non asistiu ao arrastre? Eu quero imaginar que estaban baixo presión política porque nese momento estaban tendo lugar unhas negociacións en Bruselas polo tema da prohibición dos 800 metros de arrastre. O máis curioso de todo é como se presenta esta noticia, porque fala do Consello Galego como se o Consello Galego fora a defender a todo o sector da pesca, cando realmente o que fala é de que teñen un informe, un documento que se vai presentar, pero que só é específico do arrastre, porque aquí, desde logo, non fala de outra cousa máis que do arrastre, que está moi ben, que hai que defender os sectores, e que o sector do arrastre ten problemas moi serios, non só das prohibicións estas, tamén está o tema dos descartes, está o tema pois, das perforacións na zona de Rockall, que son augas escocesas, por certo, e tamén pois, a prohibición, a ampliación da rede Natura que se quere facer ao redor de toda a costa escocesa, que prohibiría, a según a gusto do consumidor, eso dependería totalmente do goberno de Londres, pois quen pode pescar ali e quen non pode pescar. Algo parecido anda sonando por aquí co tema da rede Natura e a ampliación dos espacios protegidos e demais. Algo pasa, non sei moi ben que, intentarei conocer un pouco máis de que vai a historia, pero bueno, o tema é que na zona na zona do Gran Sol, na zona tamén onde traballan e se moven os arrastreiros maioritariamente, pois vai haber moitas máis limitacións, moito máis problemas, etc. Entonces, agora está salindo o tema do arrastre, pero nesta manifestación non está. Entonces, hai xente que está moi molesta porque a Voz de Galicia utilizou isto para vender algo que el Consello Galego de Pesca, que levaba 2 anos ou 3 anos prácticamente sin reunirse, e se reuniu por primeira vez despois desta manifestación, pois é un pouco un insulto á intelixencia, non? Pero bueno, nestes días va a ser un montón de titulares, non? E entre outras cousas, pois este tamén, o tema dos desguaces, dos despezamentos, dos barcos, que, bueno, se deron cartos pois, para facer barcos e despois se lles quitou cota e todo eso. Todas estas cousas hai que refrescar a memoria. A xente que tanto vos movestedes durante esta temporada e durante este ano en concreto, este último ano que foi tremendo para todo o sector do mar, está ben que refresquemos un poquinho a memoria, porque así nos acordamos todos de que foi o que se prometeu e que foi o que se cumpliu ou o que non se cumpliu. O que máis me chama a atención é que me están chegando noticias, porque claro, é inevitable nas redes sociales, ves comentarios, a señora conselleira do Mar, que se pediu nesta manifestación a dimisión, e non é nada personal, é unha cuestión de responsabilidade política, que
quedou de facer moitas cousas, hubo roldas de traballo, mesas de traballo, se anunciou que se estaban facendo informes para facer alegacións que nunca se presentaron, e se vai volver a presentar. Ten o apoio do Partido Popular, que eu realmente, independientemente do partido político que sexa, hai que ter un pouquiño de cabeciña, de ética e de responsabilidade política. Si hai un sector que saltou a rúa da forma que o fixo o sector do mar, uns responsables políticos que baixo ningún concepto se acercaron á acampada de Acerga en 3 meses e que non tiveron nin a dignidade de asomar a cabeza, ir ali e falar con eles personalmente, vamos, e que a calidade xa non política, a calidade humana, eu cando menos, a mí me gustaría outro tipo de políticos, non? Pero bueno, tamén me andan contando que agora andan vendendo as axudas pola costa, e andan vendendo as axudas pola costa e nalgúns sitios pois parece que a señora conselleira aparece as agachadas, está xogando o despiste, vou hoxe, non vou, debe ter medo, e é unha pena chegar a un punto en que un responsable político ten que evitar a foto maldita da xente pois, con camisetas amarelas, recordándolle que o cerco sigue en loita, ou das camisetas verdes de Pla de Mar, recordándolle que non cumpliron co saneamento das rías, ou, pois, por exemplo, co tema de Ence, en Pontevedra. É dicir, é unha mágoa que unha responsable política teña que andar escondéndose da xente que di representar. Pero, bueno, esas son as cousas que me contan a mí, vos seguro que o veredes tamén pois con outra visión, pero bueno, facedeme chegar as vosas suxerencias, os vosos comentarios, que os agradecerei.